Hábitos alimentarios e descanso en días laborais. Manter bons hábitos de saúde alimentaria é esencial para unha vida de calidade. Paraches a pensar en como comeches hoxe? Rapidamente, fronte a unha pantalla? Un prato preparado e bebidas azucradas? Como podemos mellorar os nosos hábitos alimenticios? É importante escoller alimentos saudables e variados. Inclúe froitas, verduras, proteínas e carbohidratos complexos. Evita os alimentos procesados e ricos en azúcares. Come con regularidade, xa que comer a intervalos regulares axuda a manter os teus niveis de enerxía estables e axuda a evitar a fatiga. Mantente hidratado. Bebe polo menos 2 litros de auga ao día. A deshidratación pode reducir a túa capacidade de concentración e aumentar a sensación de cansancio. Aproveita o tempo de xantar cos teus compañeros e compañeiras. Comer xuntos é un tempo axeitado onde fortalecer o espírito de equipo e facer un descanso mental da rutina laboral. Planifica as túas comidas e merendas. Leva ao traballo merendas saudables como froitas, frutos secos ou iogur para evitar a tentación de comer alimentos pouco saudables. O descanso é tan importante como unha boa alimentación para manter a productividade e o benestar no traballo. Algúns consellos prácticos. Fai pausas curtas e regulares. Levántate e móvete un pouco cada hora. Desconecta do traballo durante o xantar. Aproveita este tempo para relaxarte e recargar enerxías. Favorece a desconexión digital. Evita o uso excesivo de dispositivos electrónicos fora do teu horario laboral para evitar a sobrecarga mental e o estrés. Dorme ben e establece un horario de sono regular. Dormir o suficiente e manter un horario de sono regular é esencial para comezar cada día con enerxía. Lembra que tanto unha boa alimentación como un descanso adecuado son esenciais para unha xornada laboral productiva e saudable. Implementar estes hábitos non só mellorará o teu rendemento, senón que tamén contribuirá ao teu benestar xeral. Convidamos a aplicar estes consellos e promover un ambiente de traballo máis saudable para ti e os teus compañeiros e compañeiras.